Bos días a todos, amigos, dende o meu recuncho de Trevinca. Hai persoas que todo o que emprenden resulta positivo, tanto no plano profesional como no espiritual ou filosófico. Benito Eladio Rodríguez Fernández é un dises persoeiros que durante a súa vida ten emprendido distintas opcións de tipo profesional, conseguindo sempre resultados positivos, xa que a súa ansia é de facer o que sexa, pero facelo ben. Tamén Benito Eladio no mundo da literatura e concretamente na poesía resulta ser un mestre, mostrándonos acotío esa mestría dende fai xa tempo no noso grupo cultural Nós, a xente do redor. Hoxe, Benito Eladio, no número 21 da nosa revista, regálanos un poema que nos amosa o seu sentido filosófico da sociedade actual e que eu tentarei poñer voz. A nova civilización. No desacougo das rúas grallan e gurran os beizos nun burbullar oco. A relutancia dos noxentos despachos afeitos a nugalla cotiá e a nova conquista social e a espada que funga por riba dos pescozos das bestas da natureza. Aprendemos a meter os ollos nas cárceres de cemento e ferro, a relamber unha paisaxen en liñas valeiras geométricas, defuntas, e imos ferindo de morte donde mainamente aos animais, a natureza, imos entoando moi alto o himno do novo home e seguimos orgullosos os camiños da súa civilización. Namentres, vou chantando nos cumes os tinteiros, cofeando da seguida o lombo das bestas e conversando arreo coas follas das videiras. Grazas, Benito.